E a miña dereita veñen de Ferrol, Pinsapo. E agora xa os deixamos ir ao seu sitio. Agora xa podedes. A ver, Pinsapo, Pinsapo. A ver, non verdade, estaba aquí, a ver, que vos escoite. Estades moi apagados, a ver eses berros como aqueles. A ver, ánimo aí. Adiante, tempo. Comeza as semifinais. Esos aplausos para Ferrol e para Lugo. Leila Pulpeiro. Pinsapo. Aquí algo pasa, isto non sei que é. Levanta a palanca, baixa a palanca. Bueno, que? Ese silencio non pode ser. Vamos a apartar aquí. Se pone nerviosos, hai que calar logo, calar. Estos colleron moitas bolas de gas. 1 minuto e 50. Cada vez estamos máis cerca de saber quen vai a final. Nexus 1 xa ten unha penalización. Quitan un ladrillo amarillo. Pinsapo están máis tranquilos. Un minuto 20. Igual, ese non pode ser así, hai que hacer, ai, veña ánimos, que ainda poden. Un minuto para que remate esta primeira semifinal entre Pinsapo de Ferrol e Nexus 1 Leas Pulpeiro de Lugo. ¡35 segundos! Esos últimos aplausos segundos. Ainda están a tempo de conseguir bonificación. Todos contando xa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arriba das mãos. Acabou a primeira semifinal. Primeira semifinal entre Pinsapo e Nexus 1. Habrá que esperar por os resultados. Dos, e agora sí que é a primeira semifinal. Tempo! Silencio absoluto, tensión en el ambiente. Estamos na primeira semifinal desta First Lego League en Galicia. Podedes animar si queredes, ánimos para eles. Silencio. Un minuto e medio.
Silencio absoluto. Quedan xa 30 segundos. Diez últimos segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rematou a primeira